A pesar de entrar nunha mellor fase de restriccións sanitarias, o cambio non contenta a toda a veciñanza de Barro. O Comité Clínico situou o municipio nun nivel de alerta medio, sendo o único concello nesta situación da súa contorna. As restriccións impiden aos veciños dos concellos que lindan con Barro visitar o municipio. Unha situación pola que os hostaleiros e comerciantes séntense prexudicados. Por elo comenzaron a mobilizarse contra os peches perimetrais. O sea, realmente, pois a xente que está acostumbrada daqui dos alrededores pois vir a Barro a consumir na hostelería local, pois nos comercios, supermercados, peluquerías, en todo. Eu creo que en todo. E como a nós o mismo, nós non podemos salir de Barro. Hai xente que non pode ir a, por decir de alguna forma, ti tes que ir a Pontevedra, ou tes que levar un pase xustificado, ou, por decir así, non podes ir. Dende o sector hostaleiro sinalan que as vendas caeron por debaixo do 50%. Os comerciantes aseguran que no seu caso a caída é aínda máis grande. Traballar a diestro e siniestro para poder levar encargas e ir sobrevivindo. A xente mesmo a 3 kilómetros tan cercano que clientes de todo o ano, moitos de toda a vida, e que se encontran que non poden vir nin á súa carnicería nin á súa tienda de confianza por este peche. A situación é máis complicada para aqueles negocios que están situados nos límites do concello, xa que gran parte da súa clientela pertence a outros municipios. E claro, nós estamos pegados a Meis e non poden vir a Meis, nin de Pontevedra aquí. A nosa clientela prácticamente de Pontevedra, Pollo, Campañó, non poden vir, claro. Estamos ao 40%. Dende os comercios temen que esta situación se alargue e perder a campaña de Nadal. Pois afrontámola que como non nos abran como marzo, pechados. É dicir, eu ahora mismo casi preferiría que me tuvesen pechada como en marzo e non estando a traballar así nestas circunstancias, no meu. Os hostaleiros e os comerciantes están pendentes das decisións que tome mañá o Comité Clínico. Aseguran que se continúan illados dos concellos limítrofes, aumentarán as súas movilizacións.